nacen... Aquí nacen maiores. No, a ver, eu refiero-me a facerte maior cando fa da primeira comunión. Aos 7, 9, bueno, nós ides antes, sí. Nós aos 9, sí. Meu pai sempre me dicía, non vas ser maior hasta que non che den a primeira hostia. Eu xa iba entrenado con 5 anos e me sobraba, non entiendes? Xa, nivel top. Sí, eu digo que me fixe maior daquela porque además enamoreime daquela, porque cheguei á iglesia e vinas a todas ali vestidas de princesas que me enamorei de todas. E nós todos vestidos de mariñeiro, eu de capitán. De capitán Pescanova, co traxe de ajos amarillo, que un día me casco por fogo, entiendes? E acordo moi ben, porque me enamorei, teño moi bons recuerdos por iso, pero tamén teño un recuerdo malo, é que chegounos un cura de Andalucía que sempre renchou mollarnos as hostias en viño, e despois que tiñamos que beber o viño, e tiña unha borrachera. Oixe, desde aquela a iglesia onde vivo eu, pintaron as colunas a rayas rojas e blancas como nos aparcamientos, pilleinas todas. Vos ríos, nunca vos emborrachastes, non? No. Xa se vos nota que non sois xente de pouco beber. Hoxe non bebestes nada, Oiches, fora coñas, eu con estas historias intentei investigar sobre as borracheras e vou vos dicir, Dios, que era que non vos emborrachedes nunca, pero se algún día vos emborrachades, vou vos dicir que é o que vos vai pasar, As borracheras teñen unhas fases, mas vou vos dar uns trucos por si vos pasa. A ver, a primeira fase é que chegas á casa, levan tos amigos á casa, que senón non chegas en 3 meses. Deixante diante da porta, tocan o timbre, salen correndo, chamanlle colegas, Que bueno, no meu caso tuve suerte porque non había timbre, deixaron ali, e se produce o primer paso da borrachera, que é piernas de potrillo recién nacido. Que ti poste de pé, empezan as pernas a ir por libre, empezas co bailoteo, que dices que me está pasando, nunca vos pasou, nunca vos emborracharon. No. Ni nunca vistes por aí, cando ibas por medio do pueblo, a gente antes da casa aí, ticle, que pareces a reencarnación de Elvis Presley. E para iso hai un truco. Cando se vos poñen as pernas tontas que empecen a bambolear, non vai falta que marche por bar, Estou dicindo de verdade. Aí queda eso, vai marchar o rapaz. Adiós, amigo. Adiós, ben chusuro, verdad? Aquí non aprendes nada. Vai á escola que onde máis aprende. A mí pouco vas a aprender. Os abuelos, ves, claro, non é mellor. Un aplauso por rapaz que aguantou como un Como eras? Izan, non? Como te chamaban? Era verdad, Marco Antonio, este era o romano, sí señor. Está loguinho. Izan eras ti, ten razón. É que teño moi pouca memoria, non me acordo, A ti que non se te esqueza, Non se esqueza. Pois eso, que sí, que ti empezas ali a bombolear, que te empezan as rodillas aí para onde lle cadra, E pois hai un truco que lle chaman patas de polo. Sabedes como teñen as patas os polos? Cas rodillas para atrás. Entón, que estás ali, é o que faz? Rodillas para atrás. Plas. E entón empeza a fase camión cisterna, porque empezas a irte para diante e para atrás. Depende do que beberas, vas ir máis para diante ou máis para atrás, búscalo o punto de gravedade, hasta que estabilices. Se bebiches moito, topa o punto de gravedade, non busques máis. Así que estabilizas, mete a mão no bolsillo, saca as chaves, empezas a escoller, tes 40 chaves, colla que queiras, só hai unha, tives moitas, pero só hai unha, e empieza a fase caza e captura de la cerradura. A cerradura que se move máis que as brajas de Shakira nun concierto, mira, para un lado, para outro, para arriba, para baixo. E a ti que se te ocurre, cando un está borracho fai cousas moi raras. Fai cousas moi raras, como por exemplo, falar ca cerradura. Entón empezas a falar ca cerradura e dices: "Tate quieta, joder, non me conoces. Soy tu amo, hombre." Pero daste conta que eso que non funciona. Entón, que faz? Tonterías. Pola a postura de Curro Romero entrando a matar. Pero nada, giñas un ollo e diste, xa me parecía a mí, non vexo con dos vou ver con un. Entón, que hai que facer? Coller a cerradura, que diste, iso é moi fácil. Non é tan fácil. Pois hai un truco tamén. Primeiro colle a porta, e así que topa a porta, acorrala a cerradura, agárrala polo pescozo e diste, xa está. Xa está, agora moves a cerradura mala mão. Pero pois iso tamén hai un truco.
Non falla, Mete la chave, cuidado, os dentes para arriba, Que non, fora coñas, que non vos pasa como lle pasou ao noso rei, o antigo, Don Juan Carlos. Don Juan Carlos, a primeira vez que foi, daqui algún de vos foi de vacacións a Mallorca. Algún iría, que casi todos fomos a Mallorca. E non foran nos sueños nada máis. Vale, pois, se algún día ides e son desparrame, pois te imagínate, se eres rei, que te dan todo feito, e tes tudo para ti. Chegou a primeira vez que foi de vacacións a Mallorca, tardaron 3 días en atopalo. Apareceu aos 3 días, el, e máis os 3 guardaespaldas, viñan, parecían os mariachis. Parecía o mapa de la Rioja, viña contento, Estaban esperando por el os da Mercedes de Mallorca, que lle querían regalar un descapotable para cando vera con el por Mallorca, para que viran como Entón chegaron ali e dixen, Su Majestade, que pasa? Os da Mercedes que lle regalan un descapotable, hombre, que buena gente los de la Mercedes de Mallorca. Deronlle a chave, vai outro, empeza a cachar pola porta adiante, claro, non atopaba co burato. Rayando o coche todo. E o da Mercedes dicindo, me cago na madre que lo paré, porque é o rei, así nos que lo reviento. Su Majestad, los dientes para arriba, dixo, vale. Por vos tamén, para abrir a porta, para que entre a chave, poñede los dientes para arriba. Abre la porta, diste, xa está, non está. Salta a alarma. Que diste, home, vamos a ver, fai 30 e pico anos, non había alarmas, que daquela por segurín era un neno pequeno. Na miña casa, sí. Sabedes cal era a alarma que había na miña casa? Un parajuero de metal que tiña a miña nai na entrada, que según entrabas pola porta, pegabas unha patada, marchaba o parajuero polo pasillo adiante, ¡Paila! E a ti que se te ocurría? Si, home, si, levas unha hora intentando abrir a porta, despertaxe a todos os veciños e nanse culpa do parajuero, Hai aquí algún ingeniero ou arquitecto? Sí. Eso es